O Foro do Albariño da Adega Terra da Sorei naceu no 2008 e dende o 2019 é tamén un curso de verán da Universidade de Santiago. Nesta 14ª edición, a iniciativa centrouse en dúas áreas: o enoturismo como ferramenta para reforzar a competitividade e a importancia das adegas como motores de dinamización dun territorio en simbiose coa contorna. No hay ninguna región del mundo que haga vinos de calidad que no tenga ligado un paisaje de calidad, o sea que a partir de ahí nace todo, ¿no? El hecho de que el vino es un producto elaborado que podemos dar un valor añadido extra, que quizás otros productos no tienen esta suerte, pero a la vez es una responsabilidad, ¿no? Y hay que proteger el paisaje porque da valor a las botellas que después acabamos vendiendo. Cataluña volveu ter neste foro un peso destacado, un espello no que as zonas productoras de Galicia se pode mirar no camiño cara á sostibilidade e a armonía entre sector, medio ambiente e territorio. Caso dunha adega do Penedés que aposta polos cultivos biodinámicos. Es este paso más después del ecológico, que significa, pues, trabajar con plantas que curan plantas, buscar una filosofía que desarrolló Rudolf Steiner en 1924 y que trata de buscar principios activos de algunas plantas medicinales para dar vida al suelo, dar vida a la planta para que después esta uva tenga vitalidad. Unha aposta pola sostibilidade que non se entende sen a investigación e a innovación. La investigación es, yo creo que básica para ir aprendiendo, mejorando y conociendo, pues, prácticas tanto de cultivo en viticultura como en enología. Entonces, si quieres mejorar, si quieres aprender y si quieres cada vez hacerlo mejor, tienes que dedicar una parte dentro de tus posibilidades a investigar y a mejorar, ¿no? Nesa liña, no foro tamén se abordaron investigacións galegas que poden revolucionar o sector. Unha delas, o aproveitamento dos subproductos das adegas para usos noutras industrias, baseándose na economía circular. A día de hoxe hai novas aplicacións como poden ser o desenvolvemento de fármacos ou o desenvolvemento de produtos cosméticos, incluso complementos alimentarios, que poderían axudar ás adegas a sacar novas vías de diversificación dos seus ingresos e á vez reducir o impacto medioambiental que están tendo, pois, coa xeración de subprodutos e residuos. Ademais, Zona Franca de Vigo está implicada no foro por terceiro ano consecutivo. Un sector que necesita la colaboración público-privada y aquí hacíamos un ofrecimiento de organizar, pues, una edición especial de vino exterior que ayude, ¿no?, en momentos como en el que estamos, una geopolítica compleja, con conflictos internacionales, con los aranceles de Trump. Os rexedores de Cambados e Meis aproveitan para destacar a importancia da formación e innovación no sector. A iniciativa que ten que ver coa investigación, co desenvolvemento e coa formación no ámbito do viño non temos que circunscribilo a unha empresa privada únicamente, sino que afecta a toda a comarca. O sector vitivinícola é un motor económico moi importante dos nosos veciños e veciñas. Aquí están implantadas, ademais desta adega, outras grandes adegas que moven ese sector e agradecemos, bueno, pues, a implicación e a aportación para que se siga investigando e así podemos seguir avanzando. O foro arrancou este xoves incluindo tamén distintas catas comentadas. Clausurouse na tarde deste venres coa entrega de diplomas ao alumnado da sexta edición do curso de verán da Universidade de Santiago.